O albergue de peregrinos da Chaínza prepárase xa para comezar a acollelos. Hoxe visitou o lugar a conselleira do Medio Rural, quen salientou a achega de 200.000 euros feita pola Xunta para a rehabilitación do inmoble. A antiga fábrica da familia Cadarso prepárase xa para acoller peregrinos. O inmoble, convertido nun albergue, está xa a punto para iniciar a súa actividade. Hoxe recibiu a visita da conselleira do Medio Rural, da delegada da Xunta na Coruña e da directora xeral da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural. A Chaínza goza agora dun edificio á última que funcionará ademais como activo turístico. Un albergue que ten como finalidade, por unha banda, a rehabilitación de un conxunto de instalacións que era a antigua fábrica de curtidos da Chaínza, que supón a posta en valor a recuperación dese conxunto de edificios, nos que, a parte desta actuación do albergue que ten unha finalidade turística e, sobre todo, ofrecer un servicio a aqueles peregrinos ou demais visitantes que queiran percorrer ese camiño da ría de Muros Noia, no que levamos anos traballando para a súa consolidación, que ten un recoñecemento por parte do Arzobispado, para que aqueles peregrinos que fagan ese percorrido o teñan a Compostela. O goberno galego achegou 200.000 euros como parte do financiamento para a rehabilitación do lugar, uns fondos que se solicitarán ampliar dende Noia para a construción do novo centro de día. Unha parte dese financiamento, aproximadamente 200.000 euros, foron aportados por este organismo, por tanto, agradecerlle ese investimento e tamén anunciamos ya a conselleira que imos a solicitar na nova convocatoria que está previsto que saia nos próximos días tamén a incorporación de outro proxecto como é a da construción do centro de día de Noia que require financiación de distintos organismos e unha parte dese financiamento pois pretendemos que sexa a través desta convocatoria da GADER. Nos edificios anexos, ademais do centro de día, espérase construir tamén unha factoría da xuventude. Non son as únicas intervencións que o Concello agarda facer coa colaboración autonómica. Os contigos está previsto a construción dese centro de día e tamén unha factoría da mocidade na que hai xa unha parte do financiamento conquerido e que ao longo dos próximos meses pois irán iniciándose esas obras. E finalmente pois tamén pedirlle á conselleira colaboración noutros proxectos ben de contribuir a Consellería de Medio Rural nunha actuación que se levou a cabo na zona de San Breixo Couto, ca pavimentación dese vial. Temos tamén un proxecto presentado para facer unha actuación de mellora no interior do núcleo de Boa, de mellora de pavimentación e mellora dos accesos a ese núcleo e a colaboración en outros proxectos que están tendo dende a Consellería no relativo a mellora de camiños. Unhas axudas autonómicas que porán á disposición case 57 millóns de euros ata o 2027 destinados ao desenvolvemento rural. É unha nova fonte de desenvolvemento dun concello como é o caso de Noia. Falaba o alcalde desta nova convocatoria do LÍDER 2025 que sairá publicada nos vindeiros días e que xa levamos pois a Consello da Xunta a semana pasada e que vai a poñer a disposición pois dos 313 concellos e dos particulares que están agardando ansiosamente pois para iniciar co apoio con ese apoio que é imprescindible pois os seus proxectos de vida no rural, eses 12,6 millóns desta convocatoria do ano 2025 que terá continuidade pois nos vindeiros anos.